Sabemos cómo se alimentaban os povos que habitaban o noroeste peninsular hai máis de 3.000 anos. Traballaban as terras que habitaban para obter cereais e coidaban do seu propio gando, colleitaban e cazaban. Na costa, ademais, mariscaban e pescaban. Pero tamén sabemos que descubriron multitude de alimentos procedentes do Mediterráneo e que os romanos introduciron novos costumes culinarios. Sabémolo polas pezas recuperadas. Cazolas para cociñar no lume, recipientes para transportar, anzois de pesca, instrumental agrario e mesmo espiñas de peixe ou sementes. Alimentos que son a orixe da excepcional gastronomía da provincia de Pontevedra.